Moira Joseph. O peso de Peter Gilroy é o no que lle apertaba o pescozo. Ti si que te apertaba eu. O pescozo. Empezou a frear lixeiramente a velocidade da égoa brava, pero Pete era moi consciente de cal sería a súa sorte e non contaba con salvarse da morte mallao e apisoao. Garde iso, por favor. Gracias. ¿Hai alguén máis que queira ler? Como se chama, por favor? Pamela Der. E aprender a amar. Non sei por qué, xa que nunha persoa como el parecía extraño. Pero así fora. E aínda que na soidade a forza pequena que murcha os afectos ten que medrar. Nel escintilaba cando todo o demais perdera a luz. Gracias, señorita Der. A continuación, pesos e medidas. Que avoir de... ¿Avoir de qué? Avoir de poids. Pesos. Ah, ya. Pesos pesados, semipesados, medios, ligeiros. Galo, mosca, pesos pluma. Gracias. Gracias. Moitas gracias. É alentador que teñan sentido do humor. Paréceme que saben tan pouco e que se entreteñen tanto que xa podo contar con pasalo moi ben. E agora, copien as tábuas seguintes. Quen pensará que é? Desvergonzado. Xa empezamos.